o Campus de Ferrol está situado no barrio de Esteiro, en edificios rehabilitados do antigo Hospital de Mariña en outros de nova construcción, unidos por un cinto verde de 67 especies arbóreas diferentes. É a xoia urbanística da Universidade da Coruña, que se completa cun centro en Serantes. Impártense 11 graos, 7 mestrados e 6 programas de doutoramento repartidos en 6 centros: a Facultade de Humanidades e Documentación, a Escola Politécnica Superior, as Facultades de Enfermería e Podoloxía, a Facultade de Ciencias do Traballo, a Escola Universitaria Politécnica e a Escola Universitaria de Deseño Industrial. En el campus de Ferrol hay titulaciones de varias áreas de conocimiento, algunas únicas en Galicia, que tienen una alta inserción laboral. En el campus trabajan unos 200 investigadores que ocupan una buena posición en rankings nacionales e internacionales. Más de 3.300 personas conviven aquí a diario. Un dos pocos edificios que quedan do antigo barrio de Esteiro é a Casa do Patín, convertida en biblioteca tras su rehabilitación. A Residencia Pública Universitaria ocupa un edificio no centro de Ferrol cedido pola Xunta de Galicia e o Concello. Dispón de 22 prazas a prezos moi asequibles, con servizos de cociña, lavandería e wifi. Alors, parce que il y a un partenariat entre mon université Paris Diderot et l'université de la Corogne. Donc on avait 3 mois d'études à faire et je suis resté 3 mois en plus pour mon stage. Son moitos os proxectos promovidos polo campus cos que se xera un importante fluxo de coñecemento para a sociedade. Unha parte fundamental é a investigación orientada especialmente á innovación do sector industrial. Os vínculos coa empresa sosteñen unha cultura de colaboración constante, con 42 grupos de investigación e 155 liñas de traballo diferentes. I do research like most researchers because we are curious people. And we like the challenge of trying to see what's on the other side of the hill. 83% das persoas matriculadas elixen este campus como primeira opción. Todas as titulacións ofrecen múltiples posibilidades para facer prácticas cunha inserción laboral superior á media, principalmente no sector industrial. The synergy between university and industry is crucial. The close relationship between University of Ferrol and the shipbuilding industry allowed me to enter into the labor market just after my graduation. This provides me the opportunity of working in the field that I love and I've been prepared for, and this is really a privilege. A cultura e o ocio tamén teñen cabida no Campus Ferrolán. O Centro Cultural Universitario acolle cursos, obradoiros, ciclos de cinema e exposiciones. A área de deportes amplía esta oferta cunhas instalacións perfectamente equipadas para diferentes actividades. Ademais, o contorno de Ferrolterra posúe unha paisaxe espectacular e infinidade de propostas para gozar con todos os sentidos. A Universidade da Coruña é unha peza fundamental no desenvolvemento de Ferrol e a súa comarca. A repercusión económica do campus na zona estímase en 23 millóns de euros anuais. O campus industrial supón unha oportunidade de futuro para o campus de Ferrol e para a cidade. É a folla de ruta para os próximos 10 anos. Os centros universitarios de Ferrol recollen a herdanza histórica e miran ao futuro a través da especialización natural dun campus industrial con identidade propia. Un polo de coñecemento que se vale do potencial docente e investigador da cidade e da proximidade aos sectores social, industrial e económico da súa comarca.